Cada vez que consultamos o tempo, usamos o GPS ou mandamos unha mensaxe, estamos dependendo dunha rede invisible que está aí arriba. Pero esa rede está en perigo. Porque, sen que nos decatemos, sobre as nosas cabezas estamos creando un vertedoiro. Sí, un vertedoiro invisible, unha especie de campo de minas orbital que ameaza o noso futuro no espazo. Pois a resposta é sencilla, todo. Cada satélite que lanzamos para satisfacer a nosa necesidade de datos queda aí arriba. E claro, ahora creamos un atasco tan denso que está a piques de colapsar. Un auténtico atasco de tráfico no espazo. E aquí está a cifra. 40.500. Ese é o número de obxetos de lixo espacial de máis de 10 centímetros que están agora mesmo orbitando a Terra. E ollo, que isto é só apuntado iceberg. Pensemos que son anacos de metal viaxando a máis de 28.000 km por hora. Eso é 10 veces máis rápido que unha bala. Cada peza é un proxectil en potencia. A escala do problema é, sinxelamente, xigantesca. Entón, nesta análise, imos ver a magnitude deste vertedeiro orbital. Despois, como nos afecta aquí na Terra. Descubriremos tamén unha solución que, curiosamente, comeza na aula e nas ferramentas de enxeñería. E remataremos cunha reflexión sobre a nosa responsabilidade cósmica. Moi ben, pois imos ao lío. Para entender a solución, primeiro hai que entender ben o tamaño do problema. Que hai exactamente aí arriba? Agora, o realmente interesante desta táboa é a comparación. Fíjate bé, por cada satélite que funciona e nos dá servizo, hai case 4 obxetos grandes de ferralla. É increíble. E se contamos os anacos máis pequenos, a cifra dispárase a máis dun millón. En total, máis de 13.500 toneladas de lixo dando voltas ao planeta. E aquí a física non perdoa, Se duplicas o número de obxetos, o risco de que choquen non se duplica, cuadriplícase. Isto lévanos a un concepto clave, a síndrome de Kessler. E non, isto non é ciencia ficción, é unha teoría que formulou un científico da NASA e que describe un punto de inflexión, un momento no que o lixo espacial acada unha masa crítica e todo se descontrola. E aquí vese perfectamente como funciona. Unha súa colisión xera unha nube de metralla. Esa metralla provoca novas colisiones, que a súa vez xeran aínda máis metralla. É unha reacción en cadea que, unha vez que empeza, podría facer que certas órbitas sexan completamente inútiles durante séculos. O máis preocupante é que estamos achegándonos perigosamente a un escenario que podría ser irreversible. Vale, pero como se traduce todo isto en consecuencias reales para nós, aquí no chan? Porque este non é só un problema para futuras misións espaciais, xa está tendo un impacto que podemos medir. Estes datos son moi reveladores, non é unha cuestión abstracta. Nos últimos 5 anos, a porcentaxe de reentradas incontroladas de obxectos espaciais sobre a Arxentina foi superior á media mundial. Isto quere decir que, estadísticamente, rexións como América Latina están máis expuestas ao risco de que lles caia encima algún destes obxectos. Pero o impacto vai moito máis aló dos obxetos que caen. A saturación de satélites xera contaminación tanto de luz como de radiofrecuencias. Isto dificulta o traballo científico en observatorios clave e afecta estudos sobre as orixes do universo. E despois hai un impacto cultural moi fondo. Esta cita dun estudo sobre o pobo Toba en Arxentina é moi poderosa. Subliña que o alterar o ceo da noite non é só un problema técnico, tamén rompe unha conexión cultural e ancestral co cosmos que existiu durante xeracións. Estamos perdendo algo máis que ceos despexados. Entón, como solucionamos un problema tan complexo? Pois a proposta central da investigación que analizamos é sorprendentemente sinxela e a vez moi potente. Comenzar na aula. Esta é a filosofía. A idea é sinxela, pero xenial. En lugar de centrarnos só en misións de limpeza carísimas e complicadas, o máis intelixente é evitar que o lixo se xere dende o principio. E iso comeza co deseño e a concienciación. Trátase de cambiarlle o chip á próxima xeración. Se integramos a sostibilidade espacial na formación de enxeñeiros e científicos, fomentamos a responsabilidade dende o minuto 1. Aseguramos que se cumpran as normas e, o máis importante, inspiramos a creación de novas tecnoloxías para un uso máis limpo do espacio. E que herramientas se necesitan para isto? Como se fai na práctica? Pois vexamos cales son as ferramentas que esta nova xeración de profesionais necesita para afrontar este desafío. Unha das ferramentas máis potentes é a simulación. Antes, sequera de lanzar nada, podemos usar software avanzado para ver os efectos da conxestión orbital e predecir posibles colisións. Existen programas incríbeis para isto.
Por exemplo, o orden da NASA que che di onde é máis probable atopar lixo, ou o STK de ASI, que é como un simulador de voo para satélites. Permiten modelar escenarios, probar estrategias e deseñar misións máis seguras, todo de forma virtual, e, literalmente, ter un laboratorio orbital nun ordenador. Claro, simular está moi ben, pero tamén hai que aprender do que xa está pasando aí arriba, no mundo real. Estudar misións reais, tanto seus éxitos como seus fracasos, dá leccións que non teñen prezo. E isto xa non é teoría, Xa hai misións como a Remove the Breeze que estuvo probando cousas como lanzar redes de arpóns. Sí, arpóns no espazo para recoller lixo. O a LSD, que probou unha tecnoloxía para pescar satélites vellos. Mesmo as grandes constelacións como Starlink xa están implementando plans para que os seus satélites se destrúan de forma controlada cando morren. Analizar estes casos é fundamental para o futuro. E todo isto lévanos a unha reflexión final, que vai máis alá da enxeñería. O lixo espacial non é só un desafío técnico, é unha cuestión ética sobre o legado que estamos deixando. Esta frase resume a perfección o espírito da solución. A exploración espacial ten que ir da man da protección. É unha responsabilidade que temos coas xeracións futuras para asegurar que o espazo siga a ser un recurso accesible e seguro para toda a humanidade. E con esta idea quedamos. A pregunta que queda no aire é: que legado imos deixar aí arriba? As decisións que tomemos hoxe van determinar se o ceo de futuro será unha autoestrada para o descubrimento ou un campo de minas intransitable. A elección aínda está nas nosas mans.